vamos a empezar hoxe, miércoles 22, unha clase de pilates en directo, retransmitida, como sempre, como xa sabedes, polo Facebook do Concello de Vimianzo, diaria de lunes a viernes, de 5 a 6 da tarde, esta semana pilates, e pola mañán recordarvos que tendes aeróbic, hola, buenas, Candel, se recortan, e recordarvos que temos tamén polas mañáns aeróbic con Alberto de 11 a 2, vale? Pois nada máis, vamos a empezar a clase de pilates como sempre, empezando a corregir posturas, alinear o corpo para despois aprender e practicar e aprender a respiración e despois combinar a respiración cos movimentos que nos toca facer na clase de hoxe, vale? Pois como sempre empezamos a alinear, metémonos de pé dereito e alineamos os pés separados a anchura dos nosos ombros, cadera máis menos, ni moi abertos ni moi cerrados, en principio pernas estiradas, vamos a vir hacia arriba alineándonos e vamos a colocar a nosa espaldinha e antes de nada a nosa pelvis, vale? Nin levala hacia adiante provocando que nos arquee moito a espalda, nin hacia adiante provocando que nos redondee moito a espalda, unha postura intermedio que respete a nosa curvatura normal da parte de atrás da espalda, a parte baixa da espalda, perdón. Unha vez que a temos, pernas estiradas, vale? Vimos hacia arriba e os ombros, como teño eu, pois non, retrocedémonos un pouquiño, vale? Abrimos un pouquiño o peito, un pouco as escápulas atrás, un pouquiño, que é unha pequena conexión muscular de tensión entre as dúas escápulas por atrás, pero non exageradamente, ni meter os brazos para atrás, o peito para diante, ni ao contrario, vale? Unha postura intermedia onde os nosos brazos estean sueltos, relajados e nos caian á altura dos nosos muslos, vale? Se adelantamos os ombros, caen para diante, se retrocedemos os ombros, caen para atrás. Pois se os metemos na onde debemos, están os brazos alineados ca nosa cadera, muslo. E por último, temos que colocar o cuello, vale? Temos que sentir permanentemente que estamos alargando o cuello un pelino por atrás. Se digo alargar o cuello por atrás, non é estirar o cuello por adiante, mirar para arriba, nin mirar hacia baixo, é simplemente facer unha pequena tensión onde nos provoque, onde queiramos, onde seamos capaces de estirar un poquinho o cuello por atrás e simplemente mirar de frente, vale? E nada máis, desde aí ainda empezamos a corregir postura para empezar a respirar. Claro, en pilates sempre poñemos aire polo nariz e soltámoslo pola boca, vale? E ademais vamos a activar unha serie de músculos na barriga que vamos ir vendo paso a paso e depois facémoslo conjuntamente. Recordaros tamén que estes exercicios de respiración podedes facelos donde queirades, sentados, andando, correndo, en calquera actividade física, vale? E son aptos, repito, para todos os públicos. E nada máis que solamente deixamos de momento de coller aire polo nariz, a abrir ben esas costillas, hinchar o peito, ca postura que vimos anteriormente, e soltamos o aire despasiño pola boca, nada máis, que é iso. Collemos aire polo nariz, que fluya, que entre, sin forzar moita respiración, algo profundas, pero non moi exageradamente fuertes que nos provoquen un pouquiño de mareo. Collemos aire polo nariz, e iso sí, ao soltar o aire, canalizámoslo e soltámoslo despacito, que nos dé tempo a facer algún exercicio cada vez que soltemos o aire. Collemos aire polo nariz, corregimos a postura como sempre, e soltamos o aire despacito pola boca. Vale, collemos aire polo nariz, abrimos ben esas costillas, subimos o aire hacia arriba, a parte alta dos nosos pulmóns, e soltamos o aire vaciándolo, como se descendéramos a nosa respiración hacia aquí, hacia a nosa barriga, vale? Pero ao coller aire, arriba, abrindo ben esas costillas, e ao soltar aire, despacito, vale? Vamos a empezar a activar a musculatura da nosa barriga. Collemos aire de novo polo nariz, que a musculatura da barrigiña sempre relajada cada vez que collamos aire, para mantela apretada hacia dentro
dentro, o ombligo, a espalda ben apretadiña e soltamos o aire despaciño sin deixar relajar esa barriga. Pero ahora sí que relajamos para coller aire. Hinchamos ben, acordarse de non desfacer a postura. Metemos a barriguinha fuerte para dentro e soltamos o aire despaciño. Relajamos, collemos aire, apretamos a barriguinha fuerte, mantemos a tensa e apretada e soltamos o aire despaciño pola boca sin desfacer a postura. Acordarse, Relajamos a musculatura da barriga para de novo coller aire e soltamos despaciño o aire pola boca. Facemos 2 respiracións máis de este tipo. Collemos aire polo nariz e soltamos despaciño o aire pola boca, hasta vaciar completamente o aire que temos nos pulmóns. Última, collemos aire, barriga fuerte, mantemos, apretado e soltamos. Aí hai que activar outro músculo da nosa barriga, vale? Como activamos? Simulando que estamos no baño, facendo unha lixeira forza que empujamos. Ese é o músculo que debemos de activar agora. Pero collemos aire con toda a musculatura da barriga de momento relajada. Collemos aire, empujamos, activamos a musculatura como se estivéramos no baño facendo unha lixeira forza, soltamos o aire despaciño pola boca. Para relajar esa musculatura, de novo, coller aire. Abrir esas costillas, corregir postura. Empujamos, mantemos tenso e soltamos o aire despaciño. Corregimos postura, estiramos cuello, pés alineados. Relajamos para coller aire. Hinchamos ben o peito, abrimos ben esas costillas, empujamos como se estivéramos no baño facendo unha lixeira forza, mantemos apretado e soltamos despaciño o aire pola boca. Para relajar esa musculatura, de novo coller aire, empujar, manter apretado e soltar despacio. E repetímoslo 2 veces máis. Relajamos, collemos aire polo nariz, echamos ben o peito, abrimos ben esas costillas, apretamos, tensamos e soltamos. Despacito. Volvemos a relajar e practicamos unha vez máis. Empujamos, juntamos e soltamos. Vale, e agora temos que activar, contraer outra musculatura, suelo pélvico, vale? E algo de glúteos tamén que nos serve aí abaixo esa musculatura. Para eso olvidamos as 2 anteriores, depois o iremos facendo todo ao mesmo tempo, pero vamos coller aire, abrir ben esas costillas, hinchar ben os pulmóns collendo aire polo nariz, cortamos a gana de ir ao baño apretando algo glúteos, activamos esa musculatura e unha vez que está apretada, activada e tensa, soltamos o aire. Sin relajar. Ahora sí, collemos aire e relajamos por completo toda a musculatura que temos apretada. E antes de soltar, cortamos a gana de ir ao baño, axudamos algo dos glúteos, cerramos todo. Aí abaixo abrimos peito, corregimos postura, estiramos cuello largo por atrás e soltamos o aire despacio. Collemos aire, apretamos, contraemos, como se cortáramos a gana de ir ao baño, como se interrompiéramos na mitad, apretamos, dominamos ben esa musculatura desa zona e soltamos. Relajamos de novo, collemos aire polo nariz, cortamos, apretamos glúteos, aguantamos, apretado tenso, soltamos. E repetimos 2 máis. Collemos aire, abrimos ben esas costillas, cortamos a gana de ir ao baño, apretamos glúteos, soltamos o aire despaciño pola boca, que nos leve tempo, porque a partir de agora vamos a empezar a combinar 2 veces máis dixemos, collemos aire,
costillas, tiramos cuello, cortamos a janeiro baño, apretamos glúteos, dixemos que vamos a empezar a combinar este tipo de respiración con movimiento que toque en cada bloque que fajamos. Relajamos, collemos aire, abrimos peitos, tiramos o cuello, corregimos pés, cortamos a janeiro baño, apretamos glúteos contraendo o suelo pélvico, que vamos a diferenciar a repartir a clase en varios bloques, de pé, tumbado boca arriba, de medio lado, boca abaixo, cuadrupedia, sentados, vale? E agora vamos a coller aire e antes descompoñemos parte a parte da musculatura que debemos de tensar e activar en cada vez que soltamos o aire en cada ejercicio de pilates. Pois agora o que debemos de facer é activar, contraer todo ao mesmo tempo. Antes de soltar aire temos que meter a barriguinha para dentro. Además de eso, empujar como si estuviéramos no baño facendo unha ligeira forza. E además de eso, sin relajar esas dúas, cortar a jana no baño e apretando os glúteos. E temos toda a musculatura do noso core, do noso cinturón imaginario que temos aquí como si nos apretara, como si nos aguantara aí, que non se expandira, vale? E desde aí canalizamos a forza desde a barriga hacia as demás partes da curva muscular do corpo, vale? Pois vamos a facer todo xunto. Collemos aire, abrimos ben esas costillas, tiramos cuello, miramos de frente e antes de soltar, se temos que meter a barriguinha e empujar como se estuviéramos no baño contra o suelo pélvico, glúteos, todo activado e soltar o aire despacito, sin relajalo hasta que volvamos a coller aire. Volvemos a coller aire, relajamos toda a musculatura por completo. Collemos aire, brazos, hombros, cuello, pernas, contraemos e soltamos. Relajamos, volvemos a coller aire, abrimos ben esas costillas, hinchamos ben o peito, apretamos todo, se digo todo é todo, barriga, empujo, suelo pélvico, glúteos, todo. E con todo ben contraído, solto aire. Relajo e repito 2 veces máis. Collo aire. Si hai xente que non quer seguir facendo os exercicios e só quer activar, tonificar o suelo pélvico, toda esa cintura escapular, toda esa cintura abdominal, esa franja abdominal, sin querer facer, digo, outro tipo de exercicio que veña a continuación, pois que sigan facendo desta mesma maneira, contraendo todo ao mesmo tempo, unhas cuantas veces máis, vale? E nos facemos a última e volvemos e empezamos a clase. Apretamos e soltamos. Con todo ben contraído, vale? Digo, empezamos a clase, digo, combinamos ese tipo de respiración cos exercicios que nos vayan a tocar agora. Empezamos boca arriba, ¿vale? Empezamos a mover hombros. Adelantamos brazos, pés, hombros, peito e cuello. E desde aí collemos aire, adelantamos hombros. Contraemos todo e ao soltar aire, escápulas, hombros no seu sitio, peito aberto, barriguinha apretada, cuello estirado, brazos ben dereitos. Metemos algo de chepa adelantando hombros, baixando un pequeño cuello, flexionando un poquinho o cuello. Contraemos toda a musculatura e movemos esos hombros atrás, peito aberto, cuello estirado, pés alineados e miramos de frente, vale? Simplemente vamos a adelantar hombros para coller aire metendo algo de chepa e soltamos. E de paso podemos ver o movimento que fan as nosas escápulas. Hacia adiante, apretamos e algo hacia atrás, sin exagerar moito esa forza, esa tensión, é como debemos de facer. Como debemos de colocar as nosas escápulas e hombros en toda a clase, sentindo un pouquinho de forza entre as escápulas por atrás, vale? Cuello estirado. 2 veces máis adelantamos hombros. Apretamos e soltamos. Última. Apretamos e soltamos. Descansamos brazos, hombros. Doblamos un pouquinho as rodillas. Apretamos a barriguinha. Abrimos peito. Brazos a altura dos meus ombros, palmas hacia adiante, cuello estirado, movemos en bloque, pero as rodillas quedan mirando de frente, os pés quedan mirando de frente e a nosa pelvis mirando de frente. Só facemos un movimento pequeno de rotación, imaginando que hai un eixo para a nosa columna, vale? E desplazamos un pouquinho, eso sí, en bloque, collendo aire, tronco, brazos e cuello, non moito que marchamos con rodilla pelvis. Contraemos e devolvemos en bloque. Temos que observar, temos que ver que como se retrasa un brazo, a
adelanto ao contrario e giro o tronco. Apreto todo e solto aire, un movimento pequeno, vale? Un giro pequeno, apreto e solto, teño que abrir sempre o peito, o cuello ben estirado, como si nos tiraran permanentemente por atrás, vale? E teño as rodillas algo dobladas e pés alineados. Veña que xa me empezan a pesar os brazos, contraio fuerte e solto. Vamos dúas máis. Contraio, a pelvis mirando de frente, rodillas mirando de frente, pés mirando de frente, e fago a última giro, fago un pequeno giro de rotación en un sentido, uns poucos grados nada máis, chego ao medio, descanso brazos, hombros, estiro pernas. Veña, fago agora un exercicio de equilibrio, vale? Collo aire, contraio fuerte, e subo, brazos, rodilla, perna hacia fora, punteira, empeine estirado, os dedos dos pés apuntando ao suelo, peito aberto, collo ben estirado. Collo aire, baixo perna, alineo pés á mesma anchura que debemos, e ao soltar apreto todo o meu cinturón, contraio o meu suelo pélvico, toda a musculatura activada, e desde aí canalizo a miña forza, o meu movimento desde a barriga hacia o demás, recorrido das miñas partes que vou movendo, neste caso rodilla, perna, punteira, brazos, ombros e cuello, todo, pero mantéñome estable aquí o núcleo, vale? Que é a miña barriga, desde aí parte todo, porque primeiro contraio e despois vai o resto, sin deixar de contraer, e apretar esa musculatura que dixemos, barriguilla, un pouco sobre o pélvico, todo, e veña, e ao soltar, apreto perna e pés contra a colchoneta da perna de apoio, apreto que non me caia, e se non aguanto equilibrio, busco un punto de apoio donde me poda sujetar, vale? Para non caer, apreto, estiro o cuello por atrás, a ir de frente. E veña, e vamos dúas máis. Apreto e ao soltar. Vamos por un lado, que non veña a rodilla para dentro, ben paralelo ao suelo, ben perpendicular ao suelo, e o cuello estirado, vale? Veña, collo aire e fago a última, e ao soltar apreto e solto. Con todo ben contraído. Veña, collo aire e descanso. Vamos agora á columna, vale? Un pouquinho. Dobro un pouquinho as rodillas, a miña pelvis ben colocada, a miña parte baixa da espalda, os meus ombros, barriguinha, cuello, brazos, e desde aí collo aire, as rodillas algo dobladas, e ao soltar, adelanto o cuello, miña barbilla vai apuntar ao esternón, acercarse todo canto máis pode, depois os meus ombros van hacia adiante, redondeando a espalda, deixo os brazos colocados diante da miña cadera, e veño redondeando a espalda vértebra a vértebra, miro o ombligo e quedo aí. E desde aí volvo a coller aire ca barriguilla moi ben apretada, este exercicio podo facelo sentado, e veño vértebra a vértebra, sinto como se me desplazan as vértebras, como se moven, como volven ao sitio, quito a tensión toda dos músculos que están alrededor das vértebras, desbloqueo, e movo, veña que a espalda sempre repito que non está rígida, móvese. Hai que ser consciente dese movimento para protegela, peito aberto, cuello estirado, e desde aí collo aire, aquí as rodillas algo dobladas, apreto a barriguilla, baixo o cuello, levanto o ombro, miro o ombligo, redondeome e baixo, e non me interesa chegar cos brazos a chegar a plaqueta, non. Só teño que centrar este exercicio, o que me importa é no movimento de espalda, como se fora unha cremallera, que a baixamos e que a subimos. As nosas vértebras é a parte da cremallera que se vai abrindo e que se vai cerrando. Por iso temos que sentir que se colocan a plana, que vamos a un sitio de abaixo arriba, para meter a espaldilla dereita, veña, e apretamos a barriguinha e doblando ese cuello, levantando ombros, flexionamos ben esa columna e desde aí collo aire, apreto a barriguinha e quito a tensión da espalda, vale? E repito 2 veces máis. Collo aire, barriguinha ben apretada, baixo
paso con abaixo xa viro os pés, se os teño ben. E desde aí collo, apreto a barriguinha, soltando aire, veño colocando a miña espalda para colocar penúltimo ombros, brazos e último cuello. E fago a última, collo aire, apreto a barriguinha, baixo o cuello, quito tensión de espalda, e vou hacia abaixo, relájome, e vou hacia arriba, vértebra a vértebra, corrijo a postura, e como dixamos que era a última, estiramos pernas e volvemos a postura de principio. Vamos a algunhas máis fuertes, centramos ahora os siguientes ejercicios na perna, vale? Pero sen descuidar, hai que activar toda a musculatura da barriga, repito, e ter sempre presente que hai que levar os ombros un poquinho para atrás, e ter sempre presente en cada ejercicio que hai que estirar o collo ben por atrás e mantelo o máis largo posible, vale? Que non se nos caia nin ombros, nin brazos, nin cuello, nin columna, vale? Que se nos dobla a columna. Pois vale, corregimos postura, apretamos barriguinha, abrimos peito, collemos aire, e ao soltar apretamos pernas, toda a musculatura, pernas hacia atrás, caderas hacia atrás, espalda recta, peito aberto, brazo a altura dos ombros, sentadilla. Collo aire arriba, corrijo postura, abro o peito, estiro con o cuello, e ao soltar, musculatura da barriga contraída, pernas, suelo pélvico, solto, sento un pelín máis que antes, non apunto brazos ao suelo ni a cabeza, aí de frente, apreto, arriba. Como se estuvera unha silla atrás que quixera tocar co cu, que chego pero que intento chegar pero non dou chegado, que a toco co meu cu e subo para arriba, nada máis tocar, subo, vale? Como se me queimara. Collo, solto, aire a baixar, vale? Pés dereitiños, apreto, peito aberto, cuello estirado, e solto. Veña, solto aire a baixar, collo subir, perdón. Solto. Collo aire, apreto todo, e solto. Ven atrás ese cubo, que non se nos dá adelante moito as rodillas, senón non acumulamos a forza, non facemos a forza nas pernas e nos glúteos, facémola nas rodillas. Apretamos, e eso está moi feito. Dos máis. Última. Vale, seguimos con as pernas, paso atrás. Alineamos, barriga, espalda, hombros, cuello e brazos. Ben dereitos, Somos unha figuriña ben feita, Collemos aire e ao soltar non rodillas e adiante nin arriba a espalda. Apretando fuerte a barriga, mantemos a pelvis estable. E baixamos as rodillas só en línea recta abaixo, vale? Collemos aire, pés alineados e paralelos, apuntando o mismo, E ao soltar, peito, barriguinha, cuello, facemos pouco, pero facémolo ben, soltamos. Collemos aire, soltamos, 2. Soltamos, 3. Soltamos, 4. Apretamos todo, 5. Última. Y 6. Collemos e soltamos. E vamos por outro lado, o giro, para que me vexes, vale? O mismo. Pés paralelos, separados en choro dos ombros, pernas, barriguinha, ombros, brazos e cuello ben dereitos. Retrasamos. Un pé hacia atrás, un paso grande, pés apuntando na mesma dirección, e agora a espalda, barriga, brazos, hombros e cuello. Aí estamos. E acordarse, repito, que meto a barriguinha para dentro para baixar, que non se me marcha a pelvis hacia atrás, e barriga a espalda. Non. Con todo ben estable, vai aguantando da zona pélvica e baixo, vale? Arriba, a perna recta, vertical hacia baixo, como se fixéramos, como se fixéramos non, porque vamos aí en línea recta hacia baixo. Veña, collo aire, e ao soltar, aí peito aberto, barriguinha, todo ben contraído, cuello estirado, e viro de frente. E vamos, 2. E vamos, pés paralelos, apreto todo, 3.
E vamos. 4. Non me fai falta chocar a rodilla ao suelo, Última, iso si, os pés apuntando na mesma dirección, repito sempre, última. Vale. E agora vamos un poquinho para atrás das pernas, vale? Doblamos rodillas, apretamos barriguilla e acabamos este bloque de pé e vamos a cuadrupedia, vale? Rodillas dobladas, barriguilla, brazos sueltos e rodillas non moi dobladas, un poquinho nada máis, vale? E agora non vamos vértebra a vértebra, agora vamos aí en línea recta, vale? E arriba, en bloque, como se fóramos robots. Vamos a coller aire, baixamos, abrimos peito, estiramos o cuello e ao soltar contraemos todo. Collemos aire, non deixar caer os ombros, non meter chepa, abrir ben o peito, estirar ben o cuello, facemos a espalda o máis plana que podamos, os brazos apuntando ao suelo, o cuello ben estirado e ao soltar arriba, a espalda recta, e ao baixar temos que notar un estiramiento, unha forza e unha tensión aí detrás da rodilla, vale? Entre o glúteo e a parte de atrás da perna, vale? E ao soltar arriba, entre a parte de atrás da perna, entre o glúteo e a parte de atrás da rodilla, collo aire, tanto baixar noto unha tensión, peito aberto, non baixo moito, non doblo moito as rodillas, estiro ben o cuello e ao soltar con todo ben contrido, subo en bloque. Cando están ben perpendiculares, suelo ben colocados os brazos e me vamos a un sitio. Fago 2 veces máis, veña. Eso sí, que a posturiña ben recta, espaldiña, peito e cuello. E ao soltar, arriba. É moi típico, se non dominamos este exercicio, é un meter os ombros e meter chepa, aí, Non, corrijo a postura, abro o peito, corrijo, estiro o cuello e ao soltar, sempre rodillas dobladas, un peliño. Podemos facer a última. Apreto. E arriba, vale? Estiro pernas. Deixo agora un poquinho as pernas e cambio de postura, vale? Empezamos de pé e hoxe vamos a seguir a cuadrupedia, vale? Para eso, baixamos e metemos as mans ben apoiadas, dedos apuntando de frente, mans debaixo dos ombros, brazos estirados, tanto por un lado como por o outro, e separados a anchura dos ombros, vale? As rodillas a mesma separación que as mans, non as acercamos moito, vale? Metemos as rodillas xusto debaixo da nosa cadera, o oxillo este máis saliente, aquí que temos, os baixamos e temos a rodilla. E os pés igual, non os juntamos, nin os abrimos, alineados por un lado pés, rodilla e mans, e polo outro tamén, vale? Pero faltanos colocar correctamente a espalda plana. Si metemos, repito, a pelvis hacia atrás, metemos chepa. Si a metemos hacia adiante, arqueamos. Pois como hai que metela recta, buscamos unha postura intermedia neutra que nos permita estar a parte baixa da espalda apoiada. E adiante, con os brazos estirados, hundimos un pouquinho o peito hacia adiante e temos a espaldinha recta para empezar a facer o exercicio, pero faltanos o cuello. Nin o deixamos caer, nin hacia arriba. Alargámoslo e miramos aí o medio dos nosos brazos, vale? E aí empezamos a facer o exercicio, vale? Collemos aire, moita xente que xa sabe corregir a postura e colocarse, xa leva un cacho facendo exercicio. Pero bueno, como non estou muciante, non sei, collo aire e prefiero explicalo detenidamente e que a xente faga algo menos, pero ben, que faga moito mal, vale? E ao soltarei, estiro perna e de brazos e cuello. Collo aire, baixo perna e brazos, apreto barriga e ao soltar ven os brazos, ven a perna e ven a cuello a fondo. E non deixo o brazo caído se podo, alinear cos ombros, que a espalda e que a perna. Non baixo a perna nin a subo de arriba, vale? Aí. Collo aire, baixo man, perna e ao soltar
estiro ben esa perna, apreto perna, glúteo, barriga, brazo, ombro e estiro fuerte o cuello. Aguanto. Collo aire e ao soltar estiro o brazo, a perna e cuello e a perna ben apretada. Collo aire como se quixera tocar co brazo e algo que chego pero non chegado e a perna como se quixera chegar tamén aí pero non don acercado. Vale? Non me dou acercado. E vamos a repetirlo 2 veces máis ao soltar aire. Unha perna e brazo ben adelantado, ese brazo e ben retrasada esa perna. Vale? E vamos facer a última. Estiro apreto, estiro o brazo, estiro o cuello e aguanto. Vale. Aí en cuadrupedia, collo aire, apoio os dedinhos dos pés e ao soltar, arriba, ben alta. Vale? Arriba esa pelvis, ben atrás, abro o peito, alargo o cuello, meto as miñas orellas no medio dos meus brazos. Collo aire e ao soltar levanto a perna se non peine recta, apreto o glúteo, aguanto. Collo aire, baixo a perna de puntillas, corrijo a postura e ao soltar 2. Collo aire e ao soltar 3. E ao soltar 4. 2 máis. 1. Por un lado. Veña que se resbala, corregimos postura última. Por o outro. Vale, eu vou acabar. Rodilla e rodilla. Descanso esos brazos, esas muñecas, e métome de rodillas. Adelanto brazos, abro o peito, apreto a barriga, estiro o cuello. E desde aí, collo aire, e ao soltar deixo-me caer un poquinho para atrás, abro un brazo e miro ese brazo. Collo aire, brazo adiante, tronco adiante, de rodillas. E ao soltar con todo ben contraído, a medida que me retraso, giro o tronco, abro un brazo e miro esa palma como se estuvera algo aí. Collo aire, incorpórame, brazos adiante. E ao soltar, apreto toda a musculatura, aguanto. Collo aire e ao soltar, collo aire e ao soltar, 2 máis. Apreto, 1, última, collo aire e descanso os brazos. Meto na cuadrupedia e vou hacia un lado, vale? A postura de T. Gírome sobre, pivoto sobre unha rodilla, levo a perna hacia atrás, estiro esta perna e meto, alineo por un lado a colchoneta, no meu caso perna esquerda, rodilla dereita alineada co pé e brazo e palma do brazo contrario e arriba brazo. Aquí, se temos algo, un bloque, algo que nos aguante, vale? Que nos vaya máis cómodo, mellor. Peito aberto, barriguinha apretada, o cuello que non nos caia, aguantámoslo tenso e desde aí collo aire, apreto ben esa barriguinha e a medida que despego a perna do suelo, giro palma, mira a miña palma ao muslo e baixo un peliño o brazo e levanto un pouquinho solo a perna do suelo. E ao coller aire, apoio perna, descanso, subo brazos e a palma mira de frente. Veña, e ao soltar con todo ben contraído, 2, peito aberto, ombros atrás, o cuello que non me caia, collo aire, 3, collo aire
2 más, 1, última, e vamos a cuadrupedia, collo o aire e ao soltar, a cuadrupedia. Corrijo a postura e vou a facer polo mismo lado, collo o aire cando toque soltar, pivoto esa perna sobre a rodilla e lado a perna hacia atrás, estiro perna contraria, alineo rodilla, perna, brazo, palma hacia arriba, brazo hacia arriba, palma de frente. Desde aí collo o aire, contrae a musculatura da barriga e ao soltar tenso a musculatura da perna, despejo a perna en peine estirado, giro palma, miro a muslo e baixo un pouquinho rodillas. É o cuello que non me caia. Pero ao coller aire, baixo perna e subo brazo. E ao soltar, subo perna e baixo brazo un pouquinho. 2. Apreto. 3. E vamos. 4. E vamos. 5. 2 más. E vamos. 6. Última. E 7. Collo aire, descanso e ao soltar, abajo. Vale, seguimos. Ahora pasamos a plancha. Collo aire e ao soltar perna. Collo aire, apreto a barriguinha e ao soltar perna. Fago unha plancha, meto os meus brazos debaixo dos meus ombros, abro o peito, apreto a barriguinha e estiro o cuello, vale? É mellor levar un poquinho arriba, se cabe, que a levar a pelvis ao suelo, arquear a espalda, que así, se estamos en esa postura, non facemos nada, descansamos, vale? Aí sí, se temos forza suficiente en brazos, muñecas e barriga, E agora, collemos aire, doblamos codos e chegamos ca pelvis, zona pélvica, parte das costillas, esternón a frente, ao mesmo tempo con chorizo. E ao soltar, 1. Collo aire, apreto e ao soltar, 2. Collo aire e ao soltar, 3. 4. 2 más. Última. Y 6. Rodilla y rodilla. Vale, vamos ahora, Candela, por favor, ven. Relajamos un poquinho a espalda, ven. Perro gato, estiramos ben e cambiamos de postura, vale? Metémonos a cuadrupedia, ven, por favor. Metémonos a cuadrupedia. Aproveitamos para respirar un poquinho, corregimos postura. Vamos a mover un poquinho esa espalda, relajamos e descansamos un poquinho, vale? Collo aire e ao soltar baixo o cuello, adelanto ombros, pelvis hacia dentro, meto chepa, doblo pelvis e espalda. Volvo a coller aire, apreto a barriguinha, levo pelvis hacia atrás, arqueo a espalda, abro o peito e miro hacia arriba e aguanto soltando aire. Volvo a coller aire, apreto a barriguinha, primeiro o cuello, parte de arriba, media e baixa, pelvis hacia atrás e chepa. E vamos, pelvis hacia adiante, arqueo e arriba. Xogo un poquinho ca miña espalda, quito de tensión, descanso do ejercicio de intensidade do outro ejercicio e quito de tensión da miña espalda, vale? E vamos. Despasiño. E vamos. E ao soltar, pelvis hacia atrás, arqueo a espalda, abro o peito, miro hacia arriba. E vamos, baixo o cuello, pelvis. E repito 2 veces máis. Ven, puño a rodilla para atrás. 1. E meto a chepa. Podo facer a última. E veña. Ai. Corrijo espalda neutra.
E aproveito e séntome atrás, séntome, doblo ben rodillas, como me permite a cadera, rodillas, tobillos, adelanto ben os brazos, non levo codos ao suelo, abro o peito, non levo a frente ao suelo, estiro forte o cuello por atrás e meto as orellas no medio dos meus brazos, vale? E aguanto e séntome, descanso. Séntome ben atrás, abro un pouquinho o peito, adelanto os dediños un pouquinho máis, como se quixera, non sei, coller algo aí que non dou chegado, para, e volvo a dar un tirosillo co cuello largo para atrás. E estiro ben esa espaldinha, vale? 1, 2, 3, 4, aguanto, 5, abro o peito, estiro o cuello, 6, 7, 8, 9 y 10, vale? E ahora, arriba, cámbiome, estiro unha perna, estiro a outra e vou a secar, vale? Estiro un brasillo, estiro o outro, estiro ben o cuello, estiro en peines, vale? E desde aí, collo aire, apreto a barriguinha, despejo perna e brazo contrario. Aí aguanto. 1, frente apoyada, collo aire, baixo perna, brazos. Se o cuello se me descorta e busco un soporte, unha altura debaixo da frente, que me alinee a miña espalda como o cuello, estou máis cómodo, vale? Se non, aí estou. A frente apoyada. Veña, e ao soltar, pero quede un poquinho na parte máis alta, perna e brazo contrario. Veña, apoio ben a pelvis, apreto ben a barriga, estiro ben os brazos, aguanto esa espaldinha, collo aire baixo perna e brazo, e ao soltar, baixo, e vamos, baixo, preto, solto, 1, aguanto, non doblo rodilla, eso é, brazo ben adiante, e vamos 2 máis, unha por un lado, eso é, estírame ben ese brazo, descansa, outra polo outro, vale, e agora vou coller aire ao soltar, apoio ben a pelvis, apreto ben a barriga, estiro ben o cuello, apoio ben a frente, despejo as 2 pernas e os 2 brazos ao mesmo tempo un pouquinho do suelo, collo aire ao soltar, vamos, aguanto, collo aire baixo brazos e pernas, descanso, e ao soltar, 2, aguanto, descanso. Brazos non xunto, vale? E ao soltar, arriba. 3, moi ben. Non dobro rodillas, nin quero levantar moito, nin facer un arco. Non. E vamos. Se non, doime a parte baixo da espalda, Cantas vai? 3. E vamos, 4, estiro ben os brazos, non levanto tanto as pernas, descanso, fago 2 máis, 1, última, aguanto, e descanso. Vale, e agora, déxame, e agora, aproveito que están aí, e meto unha man, a outra enriba, estiro ben o cuello, abro ben o peito, e apoio a frente. Abro unha perna, tenso o muslo, glúteo, hacia un lado, apreto fuerte, al medio. 1, collo aire, vou hacia outro lado, ca outra perna non moi aberta e ao soltar, 2, collo aire, non arrastro, abro unha perna non moi lexos, apoio ben a zona pélvica e ao soltar aire, traio, tanto por un lado como por outro, Se fago varias da mesma perna, acórdome de facer as mismas pola outra, Collo aire, apreto a barriguinha, apreto o muslo glúteo e traio. E veña, vamos.
unha máis por cada lado, unha por un lado, última, vale, mans debaixo dos hombros, codos levantados, arriba. Vamos, marca da casa, plancha, vamos, e vamos, por un lado, codo debaixo do ombro, e máis por outro. Apóiame os dedillos dos pés, estiro pernas, apreto glúteos, apreto barriga, e despéjome un pelillo. Abro o peito, estiro o cuello que a barriguinha ben contraída. Podo pecar un pouquinho de subir, se acaso, arriba, vale? Pero nunca de arquear a espalda, porque xa noto dolor, vale? Cando me deixen de funcionar, cando me deixen a musculatura da barriga de aguantar o meu peso e se me vai o dolor para a espalda, é que non hai máis forza na barriga. E busca contrarrestar e axúdase de outra musculatura que non nos interesa aquí, vale? Aí paramos. Empezamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y descanso. Vale. Levo os codos debaixo dos meus ombros, brazos de frente paralelos, palmas que se miran, vale? Pés alineados, empeños estirados, separados en anchura dos hombros, apreto barriga, abro o peito, intento meter a espalda o máis reta posible, e por último estiro o cuello, pero non como tiño eu mirando para arriba, non estiro por diante, estiro por trás, vale? Apoio pelvis, apreto barriga, abro un pelillo máis o peito, e dou un tironcillo máis forte de cuello para atrás, e aí manteño, porque desde aí vou coller aire, e ao soltar doblo rodilla, dedillos dos pés apuntando o suelo, e solto aire, aguanto aí un poquinho. Simplemente collo aire, estiro en peire, e estiro a rodilla. E ao soltar, perna contraria. Pero o que teño que manter aquí é a postura de principio, espalda, barriguinha apretada, peito aberto, e cuello moi largo. E desde aí fago de máis, pero sen descuidarme de alargar o cuello, abrir peito, apretar barriguinha. Vamos, 3, e vamos, estiro ben o cuello, 4, xa vedes que a maior parte da clase estamos intentando estirar a espalda, corregir desviacións, corregir malas posturas de ombros, cuello, brazos, estirar ben esa musculatura da espalda, tonificala ben, e toda a musculatura da barriga, e non descuidamos tampouco as pernas. Casi en todas as clases facemos un ejercicio de compensación, pero de todo o corpo, vale? E vamos dúas máis, peito, cuello estirado, última, vale, veña, quedanos boca arriba, acordarse, veña, doblamos rodillas, cambiamos a boca arriba, pés alineados, separados, rodillas dobladas, parte baixa da espalda, sacro, parte baixa da espalda ben apoiada, deixa non se move, ombros ben atrás, cuello ben estirado, palmas ao suelo, brazos abertos, vale? Suspendo rodilla, collo aire, apreto barriga, espalda recta, punteira hacia arriba, collo aire, doble rodillas, e ao soltar, arriba, manteño a forza da barriga a miña espalda, 2, e vamos ahora, pernas hacia arriba, as dúas, e punteiras hacia arriba, 3, e vamos, 4, 2 más, 5, última, e a sexta quedo apuntando hacia arriba, porque si podo collo o aire e ao soltar un pouquinho atrás. Baixo vértebra a vértebra, empeño a
estirados, collo aire, apoio ben na espalda, ombros ben atrás, brazos, e cuello, e ao soltar, 2. Se non domino este ejercicio, se me doy a espalda, sobre todo se me doy a parte alta de hombros, de cuello, non o fago, 3. E vamos, 2 más, e ao soltar, 4. Vértebra, vértebra, abaixo. Corrijo ben espalda, hombros e cuello, última. Dobro rodillas. Baixo unha perna e baixo. Collo aire, brazo atrás, unha palma mira a outra. E ao soltar, apoio ben esa espalda, subo o brazo, subo o cuello, giro palmas, abro o peito, miro a esas rodillas, co cuello levantado e aguanto. Collo aire, bon atrás, apoio o cuello, brazos atrás, rodillas dobladas e pés alineados ao soltar a medida que subo o brazo, subo o cuello, abro o peito, hombros atrás, giro palmas, as mans, quédame cerca do suelo, aguanto e miro. E mantéñome 2. E vamos. 3. E vamos. 4. 2 más. 5. Última. Y 6. Descanso brazos. Suspendo rodillas. Corrijo postura de espalda, cuello, hombros. Levanto. Meto as dúas manos nunha perna, tanto por fora por dentro da miña rodilla, e estiro a perna contraria, espalda ben apoiada, cuello suspendido. Desde aí collo aire e ao soltar cambio as dúas mans para a outra perna que ven así a mí, mentre a outra se estira. 1, 2, 3, 4, 5, e ao soltar cambio, e 6. Traio as dúas rodillas, bon hacia atrás. Baixo brazos, hombros e cuello. Cas rodillas suspendidas, collo aire, bon hacia un lado, e ao soltar, estiro as dúas pernas. 1, collo aire, apreto, solto. Bon hacia outro lado, teño os ombros firmes, brazos e cuello, levanto unha parte da espalda para ir hacia un lado, pero tampouco como miraxes, para manter os ombros estables. Barriga apretada, e ao soltar non xunto pernas, nin tobillos. 2, apreto, e ao soltar, 3, apreto, collo aire bon hacia un lado, e aí de medio lado solto, e aí de medio lado collo, fago dúas mans, unha por un lado, vale? Apreto, última, al medio. Descanso unha perna, descanso outra, vale? E desde aí, corrijo a espalda, peito, cuello, collo aire e ao soltar, pelvis hacia arriba, apreto o glúteo, apreto a barriga, abro o peito, estiro o cuello e miro hacia arriba. Adelanto hombros, redondeo a espalda, vértebra a vértebra, abaixo, apoio ben sacro, e ao soltar, apreto glúteos, suelo pélvico, levanto o sacro primeiro, a pelvis, parte a parte da espalda, peito aberto, e arriba, e aguanto. Adelanto hombros, baixo vértebra, vértebra, apoio, pés dereitiños, e ao soltar, arriba, e vamos, arriba,
Collo o aire ao baixar, apreto a musculatura e solto a subir primeiro levantando a pelvis e despois o resto. E repito 2 máis. Vamos, collo ben estirado, espalda ben apoyada, hombros ben atrás, pés alineados, rodillas separadas, anchura dos meus pés, una. Vamos á última. Descanso vértebra a vértebra. Unha fuerte, doblo rodilla 1, doblo rodilla 2. Levanto o cuello e brazos atrás. Collo aire, estiro pernas, brazos ben atrás. Espalda ben apoyada. E ao soltar aire, veñen as rodillas despacillo, suben brazos, giran palmas, abro o peito, rodillas dobladas en ángulo recto, máis que chegan ao suelo, que non chegan ao suelo, pero casi, peito aberto, manteño suspendido co cuello, senón me molesta o cuello, levo o cuello atrás. Collo aire, brazos atrás, e pernas estiradas e tensas. Aí arriba. E ao soltar, traio lentamente pernas, abaixo lentamente brazos. Cas palas mirando o suelo, pero sin apoyar, se ao suelo, non moi lexos, pero tampouco apoyadas. Collo aire, solto. 3, 4, 2 máis. Última. Baixo unha perna, e baixo outra, e cuello atrás. Estiro perna, e estiro outra. Collo aire, brazos atrás, e ao soltar, a barriguinha ben apretada, subo o cuello, brazos, as orellas no medio dos meus brazos, vértebra, vértebra, apreto a barriguinha, e subo. Descanso. Veña, vamos acabando, doblo rodillas, vale? Fago un pequeno masaje deixándome caer hacia atrás, collendo aire, e ao soltar arriba, una, collo aire, 2, pero ahora vou coller aire, vou hacia atrás, e ao soltar, veño hacia adiante, abro o peito, apreto a barriga, ombros atrás, collo ben estirado, e non apoio os peíños. Collo aire, e vamos. Peito aberto, barriguinha apretada, collo estirado, e vamos. Vale, tronco, barriguinha, collo ben estirado, repito 2 veces máis. Fago un masaje por abaixo, una, teño que repartir tanto peso, teño un punto de apoio, máis ou menos unha parte igualada de peso hacia adiante como hacia atrás, e non me falta fuso, só me falta un poquinho de equilibrio técnico, vale? Fago a última, e veña, aguanto, peito, barriguinha, e collo. Cruzo as pernas, vale? Séntome, vou relajar un poquinho a espalda, e marcho de frente este. Tronco adiante, barriguinha, peito, e cuello. Collo aire, e ao soltar, relajo. Collo aire, tronco adiante, barriga apretada, hombros atrás, e cuello ben estirado e largo por atrás. E ao soltar, descanso. Collo aire, apreto barriga, tronco adiante, hombros atrás, barriguinha apretada, cuello ben estiradinho para atrás. E ao soltar, descanso. Veña, vou levar a miña espalda, os meus ombros, ao meu cuello, a unha postura totalmente alineada, totalmente recta, como se estuéramos apoyados a unha parede, desde o saco, parte baixa da espalda, ombros e a nuca, parte de atrás da miña cabeza, vale? E descanso. E fago 2 veces máis. Una, estiro, tronco adiante, barriguinha apretada, cuello estirado. Vamos á última. E ao soltar, tronco, barriguinha, hombros,
E cuello largo, como se me tiraran ahora más fuerte que nunca dele. Tronco adiante, peito aberto, cabeza apretada, e cuello más largo. Adiante, peito, barriga, último tironcillo e conto. 1, 2, 3, tiro ao cuello, 4, ombros atrás, barriga apretada, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Vale, vamos a ir acabando, levantándonos, despidiéndonos hasta mañana, jueves 23, a misma hora, mismo sitio, si no hay ningún tipo de inconveniente, si no hay ninguna novedad, vémonos aquí, simplemente despedirme hasta mañana, esperando que os gustara, que os sea útil, si non toda clase que sea unha parte, un bloque, o de respiración, boca abaixo, boca arriba, que fajades algo. O que me interesa sobre todo é contraer o suelo pélvico, traballar e tonificar esa parte baixa da espalda, o cinturón abdominal e corregir as posturas, vale? Para a vida diaria, para conducir, para levantar peso, para sentarse, para comer, para ver a tele, para traballar, porque sí. Pois nada, despido hasta mañana e vemos.